Monaguillo, Campanilla. Comunicamos o sentido pasamento do ensino público galego, que finou tras longa e dolorosa enfermidade de recortes crónicos, burocracia metastásica, ratios inoperables e mentiras terminais. Monaguillo. O velorio terá lugar o martes 16 de decembro. Na Coruña, ás 11 da mañá no Ceipa Alborada. En Ferrol, ás 11 da mañá diante do local da Ciga. En Santiago, ás 10 da mañá, ou diante do Monte dos Postes ou no IES de Pontepedriña. En Lugo, ás 10:30 da mañá no Ceipa Illaverde. En Ourense, ás 11 horas no Conservatorio de Música. En Pontevedra, ás 10 horas no IES Asunqueira 2. En Vigo, ás 10 horas no IES San Tomé e tamén no CEI Dr. Fleming. Desde os anteriores centros, a comitiva educativa fúnebre sairá e percorrerá os restantes centros das cidades deixando neles crespóns, esquelas e outra simboloxía do loito. Monaguillo. O enterramento será celebrado o 17 de decembro ás 11:30 da mañá con saída da marcha fúnebre desde o Parlamento de Galicia en Santiago de Compostela. A comitiva acompañará os restos do ensino público pola cidade de Compostela con pancartas e cánticos litúrxicos para enterralo diante da Consellería de Educación. Monaguillo. Rógase a participación masiva do profesorado galego coa esperanza da resurrección inmediata por presión popular. Descansa, ensino público.